Cariños de marzo, cariñas de can, practicantes de puenting sobrevoando os feriados, resistentes ao patriarcado, diversos, divertidas e invertides, mestres e mestras de primaria das que moito terían que aprender docentes doutras etapas, poetas queer, lectoras de todas as aceras de enfronte, fartos da educación tradicional sobre os xéneros, dexeneradas, xogadoras de rol, osos poliamorosos, filólogas inglesas, profes de galego, celebrantes de todos os cracks, lectores de ximnasio, autoras escarlatas, demoradas escoitadoras que aínda estades chegando, puntuais para coller sitio, ocasionais, visitantes, veciñas da Agra do Orzán, amigos e amigas. Benvidos, benvidas a unha sesión de poesía a que adoitamos ter querencia por marzo, de cando en cando, a que valora a diversidade de xénero e identifica a poesía como a linguaxe que percorre camiños menos proclives ao poder, ao pensamento único, ao hexemónico, ao ortodoxo. O recital de hoxe reúne dúas voces nacidas case ao mesmo tempo polos finais da década dos 80. Gonzalo e Andrew naceron en lugares pequenos, afastados deses centros do poder e ás veces un tanto deixados da man das infraestructuras. Medraron no medio e medio das convencións e imposicións dunha educación evidentemente patriarcal e foron aprendendo a surfealas coa mesma agudeza coa que adestraban o seu xeito de reunir unhas palabras con outras. Os dous acabaron vivindo a certa distancia dos lugares nos que naceron, a certa distancia do que viron os seus ollos, un pouco a certa distancia tamén de todo. As súas obras literarias, conscientes e decididas, nada frívolas ou de oficio irreflexivo, coñeceron o éxito ben cedo e tamén iso souberon surfealo. Visitaron foros internacionais, foron traducidas a outras linguas, coñeceron os ceos dos recoñecementos e repuxéronse para continuar explorando os mellores poetas dos que eles mesmos eran capaces. Teñen pasos pouco apresurados, sólidos e incorruptibles. Alén de todos eses puntos en común, e a hora de glosar esta relación que as tábuas deste escenario pretenden presentar ante o seu público, compre explicar que a primeira noticia que na comunidade poética galega tivemos de Andrew Macmillan foi precisamente a través de Gonzalo, que invertía para o galego algúns textos do inglés dende a complicidade, a admiración e tamén a nosa sorpresa. Pero comecemos por presentar máis especificamente ao que naceu máis perto do mar dos dous, concretamente en Taragoña, do concello de Rianxo, terra literaria onde as haxa. Tocado polas letras dende cedo, Gonzalo Hermo trasladouse a Santiago para estudar ali filoloxía galega e entrar en contacto con presenzas amigas que o marcarían para sempre. Os tamén poetas Alicia Fernández e Fran Cortegoso. Compartir lecturas e experiencias, referentes e fonda amizade axudouno a camiñar acompañado durante unha etapa de formación a que o poeta mozo lle sacaría brillo. Amplía o círculo, ingresa no colectivo das Redes Escarlata e vai dando a coñecer os seus primeiros pasos na escrita a través de revistas especializadas e publicacións periódicas, Caso de Dorna, Andar 21, a Nova Olisbos ou a Revista das Letras que coordinaba Antón Lopo para o xornal Galicia Hoxe. Vai a todo canto pode, observa, lee, vive. E acaba por licenciarse e máis tarde doutorarse en lingüística. Exerce ao mesmo tempo a crítica e a reflexión literaria, entra a traballar no Instituto da Lingua Galega e chega a exercer a docencia tanto na mesma Universidade de Santiago como na Universidade Autónoma de Barcelona. Nese percurso
ve xa publicado o seu primeiro libro de poesía, Crack, editado no 2011 en Barbantesa. O mozo autor fora combatendo toda a herdanza romántica do poeta liriquísimo e exploraba unha poesía menos subxectiva, tan aborrecedora do melodramático como a da superafectación. Pero combinaba sentido da beleza cun brillante punto de frialdade. Se cadra o mesmo que escintila nos seus ollos. A boa recepción desta ópera prima foi preparando o terreo para a que chegaría en 2014, celebración. Viaxes fora de Galicia, recoñecemento e tan intensos encontros como perdas. O precoz pasamento do talentoso poeta Fran Ortegoso aos 31 anos deixa inmarcesible ferida no amigo e compañeiro. Todo mesturado coas traducións deste libro a outras linguas, catalán en 2016 e castelán en 2017, por non falar do acontecemento que o vai levar a facer historia. Hermo converterase no primeiro galego capaz de conseguir o Premio Nacional de Poesía Joven Miguel Hernández, o galardón que o Goberno Central outorga a un único poemario como o mellor publicado no ano por un autor ou autora menor de 30 anos. Por primeira vez na historia do premio concédese a un libro originariamente escrito en galego, o que se sumará xa ao Premio da Crítica Española. Caídas e ascensos, laios e saúdos, a vida intensa que o seguirá levando a foros internacionais, agora en Argentina, en Canadá, ou que o seducen para sempre para vivir en Barcelona. Nunha Cataluña, dende logo, máis amable para as persoas que toman a valentía de se comprometer coas letras, Hermo traballa hoxe no sector editorial e tamén como profesor do curso anual de poesía da Escola de Letras, mentre segue a exercer a crítica literaria para diversos medios galegos e cataláns e é membro fundador da editora e libraría Chan da Pólvora, de Santiago. Esa vida intensa da que falaba antes tomou hai uns meses o título de A vida salvaxe para conseguirlle a Hermo o prestixioso premio de poesía á Fundación e publicarse como o terceiro libro do autor rianxeiro. Hoxe recibeu un ciclo que, dende hai tempo, por el agardado. Quedades nas mans de Gonzalo Hermo. Que nervios, de repente. Boa tarde. Eu, antes de comezar a recitar os poemas, que é o que se trata, queria darlle as grazas públicamente a Yolanda polo convite, pola presentación tan xenerosa que acaba de facer e tamén pola profesionalidade que se cadra non é un valor en alza no noso contexto, pero debera serlo. Para min é importante estar hoxe aquí e eu especialmente por estar recitando con Andrew Macmillan, non? Xa fixo de alguma maneira referencia a Yolanda. Eu gustame explicar un pouco máis que coñecín a obra de Andrew a través de Fran Ortegoso, que daquela estaba de viaxe en Inglaterra, fixerase co libro e escribírame para dicirme que tiña que ler este libro cando chegara a Galicia porque era inmellorable. E así foi. Lino, traducín algúns poemas para o blog, simplemente para dar noticia de que a poesía de Andrew existía, e entón é moi especial estar hoxe aquí, porque ademais de poder ler os meus poemas, pois tamén vou poder escoitar os poemas de Andrew na súa voz e os poemas, a traducción galega que fixo Isaac Xubín para Chan da Pólvora na voz de Yolanda neste caso. Despois intentarei explicarlle todo isto a Andrew no meu inglés de Rianxo, a ver se non conseguido. Ben, a mí o que máis me gusta cando me convidan a recitar é ler os poemas que teño máis próximos, non? De alguma maneira. Neste caso serían os poemas da vida salvaxe. Pero entendo tamén que este encontro ten un peso especial.
E daquela decidí facer tamén unha selección dos dous anteriores, de Crack e de Celebración, e de Celebración con máis razón porque se publicou nunha editora daqui da Coruña, non en Apiario. Entón, comezo xa lendovos un par de poemas de